Contan que a fin dos anos 60, nunha exposición de Pablo Picasso en Aviñón, Lavajo Grandío, do que xa falamos noutra entrada, mostroulle uns seus traballos. O malagueño felicitouno e, amais de eloxialos, aseguroulle un bo futuro como pintor. Non deixa de ser unha anécdota, pero o mestre non errou. Lavajo Grandío converteuse co tempo nun pintor máis que respectable. Estes días visitamos o seu refuxio na parroquia de Vilafiz. Alí puidemos saborear a súa pintura, onde se mestura todo o mesturable. Referencias velasquianas, algo que soa a laxeiro polo medio. Picasso, podémonos preguntar. Pero realmente o que os nosos ollos ven ao contemplar a súa obra pictórica é iso, a súa obra, lavajo puro, non hai concesións, pinta o que ve ou imaxina, ou mesmo o que considera que é tema nese momento. Non hai máis, nin menos. Atravesan os seus cadros as divinas palabras valleinclanescas. O cacique, co seu poder omnímodo. A súa memoria do prestixe. Vendimas. Amores perdidos. O entroido. O non á guerra, co ánsar buxiano polo medio. Non é de estrañar que autores da talla de Ángel Fole, Uxío Novoneyra ou Celso Emilio Ferreiro valorasen a súa obra creativa e mesmo describisen con sabia mestría aquilo que Labajo tentaba dicir ao través do seu pincel. Rematamos este paseo pola obra de Labajo cun poema de Celso Emilio Ferreiro dedicado ao autor. Di así: Busquei palabras mozas pra un poema. Soaban cornamusas terecidas nos remotos Ancares, entre a brétema. Chegaron dende o mar illas escuras, escumas afogadas, peixes mortos, zahurdos, canxirós, cángaros, bambás. Labajo estaba enriba, sexto andare. Alciprestes azuis, algas roxas. Unha escada rubía aire adentro. Un reloxo parado ás 5:30. Palabras pra un poema eu buscaba.